Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información nesta xornada de xoves día 25 do mes de setembro, donde na radio e na televisión de Cerceda lles imos a falar de un pleno. Hoxe hai un pleno ordinario, será ás 9 da noite e poderán seguilo en directo a través dos nosos medios. Este próximo domingo hai teatro para todos os públicos, saberemos cal. Tamén van a comenzar xa os sábados de baile a partir do vindeiro mes de outubro, e falaremos hoxe de obras no Concello. O alcalde de Cerceda enumerou as obras que se están levando a cabo e algunhas que comenzarán tamén en breve. Falaremos de Cerceda Tapea, que será presentado hoxe e mañá miraremos unha reportaxe. Falaremos da renovación do DNI, do Bos Días Cole, donde hoxe no Bos Días Cole tamén escoitaremos a concelleira Catrina Queijo falándonos deste servicio. Se publicaron xa as resolucións das axudas municipais a escolarizacións, as definitivas, e este fin de semana pois uns 250 veciños van a ir de excursión ás Rías Baixas. Falaremos de ITV de maquinaria agrícola, dunha exposición de artesanía e da segunda carreira Camiño Verde da Diputación da Coruña, donde aproximadamente casi 500 persoas van a participar. En canto nos deportes, e xoves xa sabemos o calendario dos nosos equipos para fin de semana que repasaremos, e en canto tempo para mañán a alternancia de nubes e claros. Como decíamos ao principio, este xoves hoxe corresponde a pleno ordinario. Será ás 9 da noite no Salón de Plenos da Casa do Concello. Poderán seguilo en directo a través da televisión de Cerceda, da radio de Cerceda e tamén na nosa canle de YouTube en internet, TV Cerceda. No pleno de hoxe, ordinario, ten como puntos na orden do día o primeiro unhas modificacións de ordenanzas fiscais das actividades deportivas e culturais e o uso de piscina, instalacións deportivas e outros servicios análogos. Tamén como segundo punto está a aprobación das contas do exercicio 2024 da Radiotelevisión de Cerceda en liquidación. A dación de conta de decretos da alcaldía, mocións, rogos e preguntas. Un pleno que será hoxe ás 9 da noite no Salón de Plenos da Casa do Concello. En canto a teatro, pois este domingo hai teatro musical de homenaxe a Antonio Fraguas. Este domingo ás 12 do mediodía no Centro Cívico, en este caso no Auditorio Municipal de Cerceda, se representa a obra Canta, Miña Pedra, Canta. Música e literatura oral con Xoán Curiel e Charo Rita. En Canta, Miña Pedra, Canta, pónselle música a algunhas cantigas do cantareiro de Cotobade, obra de Antonio Fraguas. De feito, o título tómase dunha cantiga recollida moi preto da casa do autor. Isto será este domingo, día 28, ás 12 do mediodía, no Auditorio Municipal de Cerceda, apto para toda a familia. No mes que ven, no mes de outubro, retómanse os sábados de baile no Museo do Mocho, no local social. De novo será de 7 da tarde a 10 da noite, a máis inmediata será o sábado 4 de outubro, que comenzarán co dúo Marineda, e logo o 18 de outubro estará o dúo Mar da Vila. Esas serán as dúas sesións que haberá no mes de outubro. No mes de novembro haberá o día 8 e o día 22, e no mes de decembro o día 9 e o día 20. Todos sábados de bailes que comenzan a partir do mes que ven. No Concello de Cerceda continúan a facerse obras durante prácticamente todo o ano. O alcalde de Cerceda enumerou as obras que se están executando nestes intres polo Concello, algunhas de máis magnitude, outras de menos, pero importantes para os veciños. E tamén nos falou de algunhas que se van a executar en breve ou nos próximos meses. Escoitamos o que nos decía desto Juan Manuel Rodríguez, o alcalde. Neste momento, en vigor no Concello, estánse realizando unha serie de obras, como ben dís. Por un lado, os accesos en Virís, que era algo moi reclamado e demandado dende fai anos, a mellora dos accesos a Sobra da Fonte, que axiña rematará. Aí houbo que agardar a un trámite para mover uns postes de Fenosa. Xa temos falado moitas veces do tedioso que é loitar con ese tipo de trámites, pero aí estamos peleando día a día, cada vez con máis determinación, con un maior enfoque e con máis motivación. Iso tamén quero dicilo, porque eu, no que a min respecta, volvo das vacacións cunha grandísima determinación en seguir mellorando o Concello, e toda a xente que me rodea
tamén o fai. Estamos tamén cos traballos da futura depuradora de Meirama e coa conexión de saneamento que vai ligada a ela, se ben tamén asumirá outras conexións que se foron facendo nos últimos anos ao longo da parroquia, a ampliación da escola infantil municipal, que debería estar rematada aproximadamente en 2 meses, o abastecemento da auga en Vilamarta e tamén as obras nos campos de fútbol, tanto do San Martiño na Silva, como do Rodís na Baixa de Rodís. Hai outras moitas obras que comezarán en breve, como son, por exemplo, as pluviais en Sandián e outras, así como tamén estamos comezando a tramitar os procesos de licitación de outras moitas, non? Como pode ser, por exemplo, o Estadio Municipal do Roxo no anexo, no campo de erva artificial, para o cal recibimos unha subvención da Deputación Provincial da Coruña dun 80%. Hoxe pola tarde e noite ás 8 se presenta Cerceda Tapea. O Concello de Cerceda organiza en colaboración con varios establecementos de restauración e cafeterías de Cerceda unhas xornadas de degustación de tapas que serán os días venres 3, sábado 4 e domingo 5 de outubro. Hai máis de 10 locais participantes. Hoxe, polo tanto, se presenta Cerceda Tapea, saberemos máis detalles desta novedade no noso Concello con, insistimos, establecementos de restauración e cafeterías participantes en colaboración co Concello de Cerceda. Se presenta hoxe e mañán teremos a oportunidade de saber con máis detalle. En canto á renovación do DNI, que sepan que poden facelo no noso Concello, xoves día 9 de outubro ven a Cerceda unha unidade móvil da Policía Nacional para realizar a renovación do DNI no noso Concello e, se se precisa, tamén o pasaporte. Xa se pode pedir cita na Policía Local de Cerceda. Lembren que para o xoves 9 de outubro renovar o DNI en Cerceda. En este caso, a cita teñen que sacala na Policía Local, na planta baixa da Casa do Concello, e tamén decirlle como información que voltarán a estar o 3 de decembro en Cerceda para renovar o DNI. Falámosles agora do servicio Bos Días Cole, que comenzou a funcionar xa co comenzo do curso, que foi o día 8 de setembro. Son 44 aproximadamente os nenos que utilizan este servicio en Cerceda, no Cruce, e uns 8 no Colexio da Silva. Todas as persoas solicitantes deste servicio do Bos Días Cole de conciliación están admitidas para participar dende o comenzo do curso. Se alguén quere sumarse, pode facelo. No Colexio O Cruce comenzan ás 7:30 da mañán ata as 9:30 e no Colexio da Silva de 7:30 a 8:45. Poden almorzar, están atendidos por monitores e se queren ter máis información poden poñerse en contacto cos servicios sociais no 981 68 60 68 ou sumarse tamén a este programa. Escoitamos o que nos decía a Concellera de Benestar sobre isto, Catrina Queijo. Dou comenzo o mesmo día que iniciaron as clases, demos comenzo con Bos Días Cole, que é un programa que temos de conciliación para esas familias que necesitan conciliar, dende as 7:30 da mañán. Este ano hai unha novidade que é que o ampliamos ao Colexio da Silva. Agora no Colexio da Silva tamén teñen o servicio de Bos Días Cole. Igual que aquí en Cerceda leva varios anos, cada ano temos máis nenos, e agora mismo debemos andar aquí en Cerceda sobre 40 nenos. E na Silva? Na Silva andamos sobre o mínimo, máis ou menos, sobre 10-12 nenos. Vale, é un servicio que empezou a funcionar con normalidade, xa utilizando desde o primeiro día. Desde o primeiro día. Desde o primeiro día as familias puideron conciliar a primeira hora da mañán, deixando ás 7:30 hasta a hora de apertura do colexio. No caso da Silva, ás 9:45 da mañán, e no caso de Cerceda, ás 9:30 da mañán. Están atendidos, están con monitores, incluso a almorzar, non? Sí, ten varias modalidades, porque o servicio en sí pode ser con almorzo, sin almorzo, pode ser o mes completo, pode ser días soltos ou incluso alternando semanas. Hai xente que traballa a turnos e necesita unha semana sí, unha semana non. Co cal ten varias modalidades aos cales se poden acoller e poder utilizalo da mellor xeito posible.
se alguén que nos está seguindo dice, pois se vou non necesitar, quero utilizar, pode aínda sumarse a este programa? Sí, durante todo o curso, porque sabemos que o tema laboral é moi cambiante, a vida familiar, co cal as persoas, según vexan que o van a utilizar, podense poñer en contacto con servicios sociales e poden indicar como terían que tramitalo. En principio, tramitalo a través como sempre, a través do rexistro ou a utilización do servicio, pero por calquer duda que poidan ter, que chamen a servicios sociales que lle darían a información necesaria. Continuamos co informativo, falamos agora da resolución das axudas municipais a escolarizacións porque saliu xa a publicación definitiva destas axudas que foron concedidas a un total de 150 persoas. Agora, todas aquelas persoas ás que lle foi concedida teñen ata o próximo mes de outubro, en concreto teñen ata o día 13 de outubro para xustificalas, é dicir, teñen que presentar no Rexistro Xeral do Concello de Cerceda a documentación xustificativa do gasto realizado, é dicir, as facturas do material comprado. Unha vez se presentan a través do Rexistro, xa procederán a cobrar esta axuda, esta bolsa que dá o Concello de Cerceda para libros de texto, material escolar ou vestuario básico. As axudas rondan e ten unha media de 160 euros por solicitante. 150 son os que ao final foron concedidas. Esta fin de semana, en concreto este sábado 27 de setembro, terá lugar esa viaxe a Rías Baixas, donde casi que 250 persoas van a acudir a esta excursión do noso Concello, donde visitarán a Vila García de Arousa, o Grove e Sanxenxo, e ademais terán un xantar a base de marisco pola ría de Arousa. Por tanto, esperemos que disfruten desta xornada. E a ITV de Maquinaria Agrícola estará en Cerceda, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático, no Acevedo. Estará no mes que ven, no mes de outubro, dende o día 9 ata o 21 de outubro se pode pasar a ITV de Maquinaria Agrícola en Cerceda. Se queren, poden pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.citv.com no apartado de cita previa. Tamén estamos nos últimos días para aqueles que queiran ver a exposición de artesanía que está presente na sala de exposición Xosé Neira Vilas na Biblioteca Municipal de Cerceda e o 15º certamen Antonio Fraguas, as obras gañadores do 15º certamen Antonio Fraguas de Artesanía que convoca a Diputación da Coruña. Poden vela de luns a venres, mañán e tarde poden vela se queren, por lo tanto mañán sería o último día para poder visitala. Esta fin de semana, o domingo 28 de setembro, se celebra a segunda carreira Camiño Vía Verde Diputación da Coruña, que aproveita para promocionar a senda da Vía Verde que comunica Cerceda con Oroso, que moi pronto chegará tamén a Santiago de Compostela. Pois ben, esta segunda carreira comeza en Ordes e remata en Cerceda, na antigua estación de Queixas. Nestes intres, o percorrido da proba, que vai a ser de 11 km con algo, xa pechou tamén o plazo para poder anotarse. Tamén haberá unha andaina de 6 km e diferentes probas para escolares. As inscripcións, por se acaso, alguén aínda quere intentalo, poden facelo en atletismo.gal na carreira Camiños da Vía Verde. Para a andaina hai 177 persoas inscritas, para a carreira 319, para as probas de nenos 125 nenos e nenas inscritas. Como xoves que é, xa sabemos o calendario deportivo da fin de semana e ímolo anticipando para que fagan as súas previsións para poder disfrutar de calquera destes encontros. No fútbol, na primeira categoría Galicia, o Queixas xoga fora da casa en Santiago. Racing San Lorenzo, Queixas. O partido é o domingo ás 8 da tarde no campo de Santa Isabel, de herba artificial en Santiago. Por lo tanto, xornada para o Queixas fora da casa. San Lorenzo, Racing San Lorenzo, Queixas o domingo ás 8 en Santa Isabel. Na terceira categoría Galicia temos un derbi do Concello entre o Atlético Cercedense e o San Martiño, un derbi que chega nas primeiras xornadas de Liga, donde o Atlético Cercedense se mide na casa o San Martiño. Ambos os dous comenzaron
ven a temporada, así que vai a ser un derbi por todo o alto. Atlético Cercedense San Martiño e o domingo ás 12 do mediodía no Roxo. E o equipo do Rodís xoga fora da casa en Carral. Carral B, Rodís, o partido do domingo ás 5 da tarde en Carral. Os xuvenís do Atlético Cercedense xogan na casa. Atlético Cercedense Xuvenil, Liceo de Monelos. O partido sábado ás 4 da tarde no Roxo. E no fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, Cerceda Barallobre o domingo ás 11 en Orellán, Teixeiro San Martiño o sábado ás 5 da tarde no campo de O Carregal en Teixeiro, e na segunda B de veteranos hai un Rodís Juventud Latino que será o domingo ás 11 da mañán no campo das Tinajas. Xa en canto tempo, durante mañán venres Galicia quedaremos nunha situación intermedia entre altas e baixas presións, a estas que chegan do ex-furacán Gabriel. Está movéndose polo Atlántico, neste xeito teremos néboas en zonas do interior que darán paso a ceus despexados coa entrada de nubes altas durante a tarde. As temperaturas continuarán sen cambios ou un lixero descenso e os ventos soprarán frouxos de dirección variable con predominio da componente oeste pola tarde. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eiris e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.